Ramón Piñeiro escribiu Filosofía da Saudade. É un pequeno libro. Describe o amor en todas as súas formas ao falar da saudade. E di, en todas as formas do amor, fusión do propio ser con outro semellante. Amizade, coincidencia do propio ser con outros semellantes. Amor á familia, prolongación do propio ser noutros semellantes. Amor á sociedade, á patria, á humanidade, etc. Identificación do propio ser cun ser moral superior. Todas estas manifestacións da transcendencia volitivo-sentimental constitúen o que chamamos o reino da moral. O reino da moral, a moral, ten que ver co amor, con todas as formas do amor. En todas as formas do amor están, sabes, relacionadas cas outras persoas. Ramón Piñeiro escribe isto no contexto dos anos 50 e pensando nos existencialistas. É moi bonito e sí que fala da saudade como esa parte íntima e fala da lírica, da música e todo isto como esa creación desde a saudade. Eu, hoxe, anos despois, el coloca non nesa filosofía europea. Cando eu hoxe leo a filosofía actual europea e leo, por exemplo, a Bauman, chego a esa idea do cinismo actual en contraposición á saudade. E aí eu chego a través desa idea da autocolonización das nosas mentes. E sí que creo que en Galicia a perda cultural ten que ver ca perda de saudade. Esa agonía do eros da que se fala hoxe, ese individualismo, non? Que racha coa relación cas outras persoas, racha co amor en todas as súas formas e racha ca saudade. Mais ou menos en Ramón Piñeiro, a saudade sería o recoñecemento íntimo do teu propio ser. E fala deso aí, pero eu, que isto é meu, que ao mellor é unha tontería, pero é a miña tontería, a min dá má gana de decila, coloco a ética na saudade. Mais aló do amor, familia, amizade, o amor á terra, o amor á patria, o amor á lingua, sería o recoñecemento desta, sería esa vivencia ontolóxica, pero eu aquí coloco a ética. Aquí coloco a saudade como a iso que te leva a actuar hoxe de acordo cos valores. Por iso eu a contrapoño co cinismo. Se non estou como a Ramón Piñeiro naqueles anos 50, estou hoxe, eu dialogo con Byung-Chul Han e con Bauman, porque son os filósofos europeos actuais, eu vexo ese cinismo, eu decidín chamarlle así, non se me ocorreu outra palabra, é a negación íntima do propio ser. Logo é a negación íntima do amor que es ti en contacto con outras persoas, non? En fusión, sí, en coincidencia, en prolongación. O individualismo rompe todo isto. Rompe a saudade. Rompe o amor real á terra. A terra, a lingua e a cultura propias. Que sería esa característica da saudade. A persoa saudosa vive na eternidade. Dialoga co seu. Ama o seu
dunha forma íntima que pasa por recoñecerse a persoa mesma nesa saudade. Mais esta sociedade líquida lévanos a ese cinismo. É a negación íntima de ti mesma. Ramón Piñeiro falaría do teu mundo interior. E o teu mundo interior, cando ti tes uns valores e non actúas de acordo a eles, que é o que veño falando eu estes días, que é o que vemos. Iso é a negación íntima de ti mesmo, é a negación íntima que ti fas da túa relación ca túa terra. En Europa falarán da agonía do Eros, do amor terminal, e eu aquí falaría da agonía da saudade. A saudade, a agonía, porque as nosas mentes vanse colonizando desas formas de vida impostas polo gran poder, o gran poder económico. Desde a saudade ti non buscas o rédito, ti amas a terra, ti amas a lingua, ti non a defendes, ti fálala, ti a cultura dialogas con ela, vives nela, é ontolóxico, porque é saudoso. E na negación ti fas isto que diría Gadamer que non debes facer, tomas unha posición na súa defensa. Logo, non a recoñeces como a parte de ti, nin como unha prolongación de ti, senón como algo que che dá rédito. E o rédito pode ser esa identidade política superficial, que nunca será saudosa. Filosofía da saudade de Ramón Piñeiro. E anos despois, eu, porque me dá a gana, si que falo da agonía da saudade en Galicia. E iso dá na crise desa creación lírica da que falou Ramón Piñeiro. Creo que é moi interesante revisar a saudade como a concepto filosófico nun mundo tan global onde todo eso, amor, o noso, parece tamén só unha consigna xa.